Son o reflexo non son solamente datos, senón que son o reflexo do esforzo, do compromiso, tanto organizativo, por parte dos servicios centrais do Servicio Galego de Saúde, das direccións dos diferentes centros que temos nas sete áreas sanitarias e, por supostísimo, como sempre decimos, co altísimo compromiso, co altísima profesionalidade e co altísimo ben facer e ambiciosos que son os nosos profesionais que, neste caso, foron quen, a partir de abril, no que se puxo en marcha un plan de reactivación aprobado no Consello da Xunta, na que adicaba 15 millóns de euros, puidéronse recuperar un montón de probas, moitas probas, miles de probas diagnósticas, miles de intervencións cirúrxicas e miles de consultas. Temos tamén que destacar, como vamos a ver a continuación, insisto, que o decreto de garantías posto en marcha xa dende xaneiro de 2018 mantívose cun cumplimento excelente, con datos probablemente históricos, mellores incluso que o principio da posta en marcha deste decreto. Yeah.